12 anos e 2 meses de cárcere. Esa é a condena ditada pola sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña, con sede en Santiago, para un dos sospeitosos de atracar a gasolineira Agro do Forno, en Ribeira, en xaneiro de 2019. Os xuíces absolveron o outro acusado ao non quedar probada a súa participación nos feitos. O tribunal si considera acreditado que o condenado disparou nunha perna ao empregado da estación de servizo, a que se desprazou nunha motocicleta que sustraeu previamente nunha vivenda. A vítima do disparo, que tiña 22 anos, quedaronlle graves secuelas, polas que o acusado deberá pagarlle unha indemnización duns 82.000 euros. Os magistrados consideran o culpable dun delito de roubo con forza en casa habitada e doutro de roubo con violencia, co agravante de disfrace, así como dun delito de lesións con deformidade, co agravante de aleivosía, e doutro de tenencia ilícita de armas, coa concorrencia da atenuante de drogadicción.